De cuero y llevan claro, las bolitas de cuero. Vamos a coger a la feria. Vale. Sí. Guarda, Teño observado que as hai que se rin e outras máis pouquiñas que foxen de min. Amor de cuidar un primo que tiña no mesmo lugar e logo dicía. Presenta a forza das raíces e Alicia é das que non esquece de onde ven. Na cidade. Hola, bos días a todos e a todas. Antes de empezar co meu pregón, quero mandar subir un pouco o micro, que me queda moi baixo. Como decía, antes de empezar co meu pregón, quero mandar desde aquí unha mensaxe de apoio, de cariño e de forza a todas as persoas que están loitando contra os incendios forestais que están arrasando con Galicia, a nosa terra, e con outras comunidades autónomas como Extremadura, Castela e León e Asturias. Desde aquí creo que todos compartimos a nosa mensaxe de apoio e o desexo forte de que pronto acabe ese inferno. É unha honra inmensa que o meu concello pensara en min para dar o pregón desta feira de artesanía e gastronomía de Castroverde. Falamos dunha das citas máis importantes, máis fermosas e máis concorridas do noso municipio. Unha cita que vin nacer, que vin medrar e na que ano tras ano participei dalgún ou outro xeito. Hoxe a honra é dobre porque celebramos unha edición moi especial, a edición número 18. A nosa feira chega á súa maioría de idade, cunha saúde excepcional, chea de vida, chea de futuro. Por darme esta oportunidade, quero dar as gracias ao alcalde, a Xosé María Arias, tamén, aínda que non estea, a concelleira de Cultura, Pili Ferreiro, que foi a que me chamou, a que quero felicitar ademais pola súa maternidade por segunda vez, e, por suposto, gracias á concelleira de Servizos Sociais, a miña querida Marisa Freire, coa que tiven máis contacto estes últimos días para preparar esta xornada, pero coa que teño unha excelente relación desde sempre, nós e as nosas familias. O meu agradecemento esténdese a todos os concelleiros e concelleiras da Corporación Municipal, así como representantes das institucións que nos acompañan, por estar aquí e polo apoio que prestan para celebrar esta feira. Xunto ao labor do Concello e do resto de institucións, quero agradecer e destacar o traballo e a implicación dos veciños e veciñas de Castroverde para poñer en pé a Feira de Artesanía e Gastronomía e para enriquecela edición tras edición, converténdoa nun referente desde moi pronto. Porque esta feira é máis que un evento, creo que simboliza moi ben os grandes valores que reúne o noso concello. Valores patrimoniais, naturais, históricos, culturais, pero por riba de todo, valores sociais. Castroverde é unha terra rica pola súa xente, xente emprendedora, dinámica, alegre, festeira, unha xente cun profundo sentido de compromiso e de pertenza ao seu territorio,
que loita por facelo medrar. Un concello rural cunha calidade de vida que o fai un lugar privilexiado para vivir. E isto non é só unha frase bonita, é unha realidade. Moita xente decide vir, volver ou quedar aquí, formar aquí a súa familia, construir aquí o seu futuro. De feito, a maioría das miñas amigas da escola, as miñas queridas amigas de sempre, ao igual que moitos rapaces máis novos que a min, teñen aquí a súa vida. Como a min. Eu marchei. Aos 17 anos fun estudiar fora e logo, desde os 21 anos, vivín e traballei tamén fora, pero sempre, sempre cunha ancla en Castroverde. Esa ancla e tamén as circunstancias da vida trouxeronme de volta definitivamente á casa na que me criei, a casa de Carballedo de Pereiroá, na parroquia de Bolaño. A mesma casa onde agora estou criando os meus fillos, a Sara e Alonso, xunto co meu marido Carlos, o mellor compañeiro de vida, a miña irmá Susana e o meu pai Manolo, Carballedo para todo o mundo, a mellor irmá e o mellor pai que se poden ter. O meu pobo, a miña casa e a miña familia, a familia tan bonita que teño a inmensa sorte de ter, sempre foron o meu chan e o meu ceo. Pero quizáis nestes últimos tempos converteuse aínda máis nese lugar que me dá pausa e me dá perspectiva, que me axuda a afrontar o que ven e a seguir adiante. Un lugar que me lembra quen son e de onde veño, e que me dá forza para todo o que queda por vivir. Confeso que preparar este pregón foi un auténtico reto para min. Estou moi afeita a escribir noticias, reportaxes, entrevistas, discursos institucionais, porque a eso me dedico dende hai xa 25 anos, a ser xornalista. Primeiro no diario El Progreso, logo no Concello de Lugo, despois na Deputación Provincial de Lugo e agora mesmo na cadena SER, como directora da emisora en Lugo. Sempre xornalista, sempre comunicadora. Pero hoxe, o que quero comunicar, o que quero contar, non é unha noticia, nin unha crónica, senón unha homenaxe. Porque se hai algún motivo polo que eu puidera ser merecedora de dar hoxe este pregón, é ser froito dunha xeración de mulleres, mulleres como a miña nai, que tiveron a iniciativa e o deron todo para que as súas fillas, para que nós puidésemos chegar tan lonxe como quixéramos, persoal e profesionalmente. Se algún mérito teño para estar hoxe aquí, é gracias á miña nai. Gracias a Manuela Portela López. Desde que a miña nai non está, non fun quen de escribir unha soa liña sobre ela, sobre a súa vida, sobre o seu legado, sobre todo o que significa para min. Só esta lenda que levo tatuada no brazo: amor infinito, dolor eterno. Hoxe, sen embargo, vou falar dela. Tíveno claro desde o principio. Quero dedicarlle este pregón a ela e a todas as mulleres do noso rural que en silencio e sen sabelo cambiaron a historia co seu traballo, co seu sacrificio, coa súa ilusión e coa súa valentía, para que nós, as súas fillas, tivésemos unha vida e un futuro mellor, con independencia, con liberdade, con máis igualdade. Como moitas mulleres do noso rural, da miña xeración,
Eu son a primeira da miña familia en ter estudios universitarios. O que era inconcebible para a miña nai no seu tempo, ela conseguiuno para min e para a miña irmá. Conseguiu que tivésemos a oportunidade de ser e de facer na vida o que quixéramos ser e o que quixéramos facer. Só contarei un feito que demostra ben o seu tesón e que teño grabado aquí no corazón. Cando acabei a selectividade no ano 1996, nun tempo no que había teléfono fixo, sí, e gracias, non había móvil, non había internet. Dende unha aldea de 7 casas, desde Pereiro A miña nai chamou a todas as universidades de España que impartían xornalismo para matricularme na máis adecuada, para que eu puidera cumplir o meu soño de ser xornalista. E alá nos fomos, un día de xuño, de madrugada, despois de muxir as vacas. Collemos a Nacional Sexta coa pelvestra que tiñamos entón para matricularme na Universidade Pontificia de Salamanca e para buscar piso. Con iso entenderedes ben o que dixen antes, se podo estar aquí é por ela. E como iso, tantas e tantas cousas, toda a vida así, unha visión adiantada, inconformista, intelixente, que lles costou a ela, a meu pai e ao meu avó, un gran sacrificio, que levaron, eso sí, con moitísima ilusión e moitísimo orgullo. Foi o investimento das súas vidas, darnos formación a nós para progresar, renunciando eles a calquera progreso. Ningún día libre, ningún día de vacacións, sempre traballando, sempre loitando, pero tamén disfrutando, sí, disfrutando moito. A miña nai é unha persoa libre, vanguardista en todos os aspectos da súa vida, independente, alegre, moi alegre, positiva, que sabía disfrutar da vida, de todo o que nos regala a vida e que o disfrutou a tope desde as circunstancias que lle tocou vivir. Desfrutou da súa familia, dos seus moitísimos amigos, da pintura, da escultura, da restauración, de todas as súas inquietudes artísticas, da moda, da música, do baile. Todo o mundo recordará, polo menos a gran maioría do que estades aquí hoxe, recordaredes a meus pais bailando nas festas, sempre alegres, sempre divertidos. Non só nos deu formación, senón tamén valores, coa súa forma de vivir e de entender a vida. Honestidade, lealdade, amizade, xenerosidade, compromiso e o amor pola música, pola arte, polo canto e a danza tradicionais. Gracias a ela, puiden aprender moitísimo e coñecer moitísimo o mundo cos meus queridos e queridas compañeiros de Zunco Rundullo, tocando, cantando e bailando por toda España, por Portugal, por Francia, e sigo facendo, incluso con novas experiencias, como hoxe cunha obra de teatro. Cóstanos moito, moitísimo vivir sin vela, pero sentímola sempre. Sentímola a cada paso, porque unha persoa tan grande, tan luminosa, tan forte e tan querida por todos, estará por sempre. Amigos e amigas, veciños e veciñas, o avance da nosa sociedade, dos povos e das aldeas susténtanse en gran medida nas sementes que plantaron as mulleres que nos antecederon, mulleres como a miña nai. Nós, as herdeiras e herdeiros de todo ese legado, debemos poñelo en valor, coidalo, protexelo e facelo medrar. Os dereitos non se poden dar por feitos, hai que defendelos cada día e melloralos para que as nosas fillas e os nosos fillos teñan unha vida e un futuro mellor. Nada máis, moitas gracias por esta oportunidade que guardarei para sempre no corazón. E muchísimas gracias a todos e a todas
por escutarme. Moitas gracias, boa feira e boa vida, Vicos. Gracias a todos, gracias Alicia, compañeira e vecina moi querida por todos. Unha casa.